Boas noites. Grazas á recollida solidaria de tapóns, 8 nenos poderán comer no comedor escolar do Colexio das Mercedes e outros 5 poderán acceder a material escolar no Colexio da Anexa. Hoxe entregáronse os talóns cos fondos recabados a través da iniciativa Os Tapóns Dan Vida e Coidan o Medio Ambiente, promovida pola Fundación Purocora. Representantes da AMPA do Colexio das Mercedes recibiron 2.600 euros para pagar 520 comidas no comedor para 8 nenos de familias con dificultades económicas. A AMPA do Colexio Anexa tamén recibiu case 135 euros para pagar o material escolar doutros 5 nenos. Vamos a recibir unha subvención para facilitar que nenos, 8 familias do centro que teñen problemas no comedor, pois poidan ir os nenos a comer con unha pequena axuda. Son 8 familias en total, 2 familias son os nenos que van todo o mes, entón de 90 euros mensuais que teñen que pagar, vamos a subvencionarlles 40 e outras 6 familias restantes pois lles vai a subvencionar 2 días a semana, que son os días que os nenos van ao comedor. Entón, bueno, estamos agradecidísimos porque realmente hai unha necesidade, entón, bueno, moi agradecidos desde logo de poder ter esta axuda, que en total é de 2.600 euros. Esta axuda foi destinada para nenos que necesitaron material escolar. Nosotros este ano partimos así, non? Seguíamos un pouco o tema desde o ano pasado, que nos deron para darlles para o comedor, nos deron axuda ao Banco de Tapós, e este ano, pois, seguindo un pouco eses nenos, solicitamos axuda para material escolar. Estas dúas axudas proceden dos fondos recabados cos tapóns de plástico solidarios, unha iniciativa da Fundación Purocora. Foi a presidenta da mesma, Blanca García Montenegro, a encargada de entregarlles os talóns. Esta vez van para 2 colegios. Uno es el de las Mercedes, para necesidades infantiles, que es el que se lleva cheque mayor de 2.600 euros, con 13 toneladas de tapones, que ya está bien. Y después otro para material escolar, para la Anexa. Y es, bueno, pues es una cantidad bastante menor, pero bueno, luego da gusto y que la gente además sepa para dónde van los tapones, qué se está haciendo con los tapones. A recollida destes tapóns enmárcase na iniciativa Os Tapóns Dan Vida e Coidan o Medio Ambiente. Recolléronse máis de 13 toneladas para recabar fondos para financiar iniciativas solidarias. Por iso, ademais da solidaridade dos lucenses, Blanca García Montenegro subliñou a importancia do traballo dos voluntarios que recollen e separan o plástico, como é o caso de Chelo. Yo, aparte de venir a taponear, digamos, a escoger lo que son los tapones, aparte de eso, suelo recoger, digamos, por Lugo, ciudad, en sitios como pueden ser los colegios, como Escofaga, como, vamos, donde a veces aparecen publicados en la página de Facebook que tenemos, hay gente que publica si podemos ir a recoger un sitio, y despois os correos que llegan, digamos, a la Fundación. Tamén é moi importante o labor de reciclaxe dos tapóns recollidos. Nos somos a planta de reciclaxe que vendemos os tapóns, levámolos. O proceso é os voluntarios enchen as sacas seleccionando os tapóns para que non vaya ningún objeto metálico, xa que é moi importante porque despois de aquí van para unhos trituradores, méteno a unhas altas temperaturas, volve salir planchas de plástico, pois daí sacan xoguetes, por exemplo, novos tapóns, pales de plástico. E para almacenar as toneladas recollidas, Alplast tamén colabora e cede as súas instalacións. Eu poño as instalacións, o que é a nave, a electricidade, o sitio físico onde eles fan o traballo, desarrollan o seu traballo. Aunque o principal traballo que se fai aquí é dos voluntarios, que é o traballo máis penoso. Nesta iniciativa tamén colaboran a Deputación, o Concello de Lugo, o Colexio Oficial de Farmacéuticos de Lugo, as NAIS, a Asociación Española contra o Cancro, Prelo e Reciclados, entre outros.
4 anciáns usuarios da residencia da terceira idade das Gándaras están ingresados no Hospital Lucus Augusti por un brote de lexionela detectado neste centro de maiores dependente da Consellería de Benestar. O brote detectouse nos conductos de auga quente sanitaria e a Consellería de Sanidade xa procedeu á súa desinfección para evitar que se propague. Así o sinalou hoxe a delegada territorial da Xunta en Lugo, Raquel Arias. Destas 4 persoas, 3 permanecen estables e unha atópase máis grave. Dado o período de incubación da enfermidade, Raquel Arias non descartou que poidan aparecer máis casos, pero subliñou que o brote xa está controlado grazas aos traballos de detección e desinfección. A titular do Xulgado de Instrucción número 1 de Lugo, Pilar de Lara, acordou o sobreseemento provisional da imputación do alcalde de Ferrol, José Manuel Rey Varela, no marco da operación Pokémon. Os informes fonométricos encargados constataron que a voz, nunha conversa co delegado de Vendex en Galicia, José María Tutor, non era do alcalde ferrolán. O xulgado do Mercantil de Lugo condeou os 2 exadministradores de alimentos lácteos a pagar 2,9 millóns de euros pola quebra da empresa de base cooperativa. O xuízo tivo lugar o día 22 de outubro e ambos recoñeceron que a empresa xa era insolvente dende finais de 2011. O xulgado do Mercantil de Lugo declarou culpable o concurso de acreedores de alimentos lácteos e condenou os 2 antigos administradores da sociedade, Arcadio López, expresidente de Gancobre, e Eugenio Montero, presidente de Larzuana, a pagar 2,9 millóns de euros pola quebra da empresa de base cooperativa. A sentenza tamén os inhabilita para exercer como administradores de bens alleos durante un período de 2 anos e a perda dos dereitos que teñen recoñecidos como acreedores da propia sociedade. O xulgado do Mercantil declara o concurso como culpable polos perxuizos que provocou o retraso á hora de presentalo, dado que os administradores da sociedade recoñeceron que no ano 2011 a empresa xa estaba nunha situación de insolvencia, pero a entrada en concurso de acreedores non se produciu ata o ano 2013. A sentenza estima que durante ese tempo foise deteriorando un dos principais activos da empresa de base cooperativa, as súas marcas, que se depreciaron en case 6 millóns de euros. O secretario do Comité de Empresa de Urbaser, Julio Pacio, acusou hoxe a dirección da concesionaria do Servizo de Limpeza en Lugo de ir continuamente ao conflicto. Pacio dixo isto porque hoxe mesmo tivo lugar un novo xuízo por coaccións, cando o pacto selado por empresa e traballadores para rematar a folga do lixo recollía expresamente o acordo de ambas partes de non emprender accións xudiciais. Pacio dixo que ante esta situación tomarán medidas. Tamén revisarán outro dos puntos dese pacto que rematou coa folga, concretamente o relativo á contratación de traballadores de fora e non dos que ten Urbaser a tempo parcial para recolocalos á xornada completa. Onte continuaron as declaracións en relación coa Operación Bebé co interrogatorio a unha traballadora social do Servizo de Menores da Xunta pola titular do Xulgado de Instrucción número 2. Foi interrogada pola renuncia dunha nai de orixe arxelino á súa filla. A muller deu a luz no Hospital da Costa en Burela e aos 7 días do parto recolleuse que renunciaba consciente, libre e voluntariamente á súa filla. A funcionaria interrogada negou que esta muller descoñecese o idioma español, algo que, segundo o abogado da muller, Gerardo Pardo de Vera, contradí todos os testemuños de persoas alleas ao servizo de menores. O conselleiro de Economía e Industria, Francisco Conde, visitou esta mañá o Parque Empresarial de Begonte. Alí puido presenciar as melloras realizadas nos accesos a este polígono. Agradecer ao alcalde de Begonte que
que organizará esta visita, na que tanto a delegada da Xunta como máis eu estamos comprobando efectivamente, por un lado, os investimentos vinculados co parque empresarial de Begonte, ao mesmo tempo a oportunidade que tivemos de manter un encontro ca Asociación de Empresarios de Begonte e, polo tanto, coñecer polo miúdo a situación pola que está a atravesar nestes momentos os diferentes proxectos de dinamización económica desta vila, unha vila moi dinámica dende o punto de vista da actividade económica e industrial e, polo tanto, importante coñecer as diferentes necesidades e inquedanzas que teñen os empresarios. Seguimos a traballar en colaboración cos concellos nos diferentes proxectos, tanto vinculados cos parques empresariais como é o caso de Begonte, tamén cos casos de investimentos nos mercados e plazas e tamén ca iluminación exterior dos propios concellos, pensando efectivamente como achegar aos cidadáns as mellores condicións de vida, de benestar e, polo tanto, de que poidan beneficiarse de infraestructuras vinculadas á actividade económica, tamén neste caso coa seguridade da vila. Un pouco os aspectos importantes, xa digo, de dinamización económica, de benestar, pensando en montos de investimentos que repercutan tanto nos concellos como na economía dos cidadáns. En clave municipal, o Concello de Lugo organizará unha xornada informativa que poñerá fin ao proxecto Muralla Digital. Segundo informou hoxe a edil de Cultura e Turismo, Carmen Basadre, esa xornada será o día 21 no Museo Interactivo da Historia de Lugo. Este proxecto, financiado nun 75% con fondos FEDER, tiña por obxectivo a creación dunha rede de cidades amuralladas de Galicia e do norte de Portugal que aposten pola xestión conxunta para a posta en valor do seu patrimonio artístico, histórico e arqueolóxico a través das novas tecnoloxías da información e da comunicación. Pola súa banda, hoxe os populares denunciaron que, segundo un informe coordinado pola Universidade Rei Juan Carlos, o Concello de Lugo está á cola da transparencia. Segundo a edil popular Raquel Castiñeira, nese informe sobre a aplicación municipal da Lei de Transparencia, o Concello de Lugo sitúase á cola dos municipios españois ao ocupar o posto 109 dos 144 analizados. Despois de que Patrimonio botara abaixo o proxecto para a esquina de San Roque con Montero Ríos, hoxe os nacionalistas dixeron que eles presentaron alegacións á modificación do PEPRI en tempo e forma. A voceira do BNG, Paz Abraira, lembrou que naquel momento xa advertiu de que o proxecto prevía a construción de 2 edificios cun volume moi importante que podían ter un impacto visual moi forte sobre a muralla. A Braira tamén lembrou e lamentou que o PP non presentase as súas alegacións cando estaba en exposición pública. Facemos unha pequena pausa e voltamos nuns minutos con toda a información deportiva. Deixámonos agora coa exposición Secretos de Yolanda Dorda, que se pode ver na Galería Clérigos. Boas noites.
A xente que quero, recoméndolles Galicia. Praias hai moitas, pero como estas... Porque para ver grandes paisaxes non fai falta facer longas viaxes. Polo marisco, e polas patacas e o pan que aquí saben a marisco. Se che gusta o verde, onde mellor? As túas vacacións polo bo camiño. Galicia, o bo camiño. Burela e Prone medirán as súas forzas este sábado. Ambos necesitan os 3 puntos, pero por motivos diferentes. O Burela para seguir soñando coa Copa e o Prone porque é unha das últimas opcións para aferrarse á permanencia. Só quedan 5 días para o primeiro derbi lucense da temporada na primeira división de fútbol sala. Un encontro que será festa do fútbol sala provincial, pero que vai máis aló, xa que os dous equipos precisan imperiosamente a vitoria, pero por motivos ben diferentes. O Prone ten que gañar para non seguir xogando con lume e ver como os seus rivais directos pola permanencia escapan pouco a pouco. O conxunto de Alves é colista e conta todos os seus partidos por derrotas, polo que unha vitoria no derbi pode ser ese alento que dé a vida ao conxunto da capital. Pola súa banda, o Burela Pescado Rubén tamén precisa os 3 puntos. Despois dun mal inicio de campeonato, os resultados das últimas semanas meteron por primeira vez na temporada os de Juanlo Alonso en postos de Copa de España, polo que teñen que gañar para asentar esa posición. Os que non poderán axudar os seus equipos neste partido serán Cospe no Prone e Miguel no Burela. Ambos están mancados e non se recuperarán a tempo, pero podería haber máis baixas, xa que hai varios xogadores tocados en ambos conxuntos. Entre hoxe e mañá dispútase a 7ª xornada da Lefouro, unha xornada na que lle toca descansar ao Breogán. Unha xornada de descanso que o corpo técnico aproveitou para seguir afianzando conceptos e para mellorar o xogo do equipo. O Ribeira Sacra Breogán descansará na 7ª xornada de Liga, cita que se disputa entre hoxe e mañá. Quizáis un descanso que veña ben os lucenses, que despois de comezar a temporada con 4 vitorias consecutivas, enlazaron 2 derrotas seguidas, nas que ademais non deixaron boas sensacións. Pero para non perder o ritmo competitivo, no club lucense programaron un encontro amigable para hoxe. O encontro disputouse esta tarde no Pazo dos Deportes e o rival foi o Malabo Kings, campeón da Liga de Senegal. O resultado foi o de menos neste encontro, xa que Lisardo Gómez quería que os seus xogadores non perderan sensacións e tamén afianzar conceptos. O técnico lucense puido ver as evolucións tácticas do seu equipo despois do toque de atención que lle deu os seus homes tras a derrota en Logroño, xa que advertiu que determinados xogadores tiñan que dar un golpe enriba da mesa e comezar a dar o nivel que se agarda deles. Isto foi todo por a nosa parte, pero poden seguir informados a través do xornal El Progreso e do portal do Grupo El Progreso galiciae.com. Que teñan moi boa noite, vémonos mañá. A xente que quero, recoméndolles Galicia. Praias hai moitas, pero como estas... Porque para ver grandes paisaxes non fai falta facer longas viaxes. Polo marisco, e polas patacas e o pan que aquí saben a marisco. Se che gusta o verde, onde mellor? As túas vacacións polo bo camiño. Galicia, o bo camiño.